Dorotea Bárcena foi unha das grandes da escena teatral galega. A pesar de que naceu fora de Galicia, realmente toda a súa vida transcurriu aquí, e sobre todo a súa vida profesional. Non? Cuarto de Inverno acaba de sacar da man de Lorena Conde e con ilustracións de María Brén unha obra titulada As mil vidas de Dorotea. Unha obriña de teatro na que en tres actos a autora nos vai desgranando a vida de Dorotea e na que aparecen personaxes a parte dela, pois como, por exemplo, Rosalía de Castro, que é unha das que aparecen en escena. Non? Dorotea Bárcena foi unha mestra, actriz, dramaturga, unha muller que quixo deixar claro que era importante a nosa cultura, pero sobre todo que era importante a través do teatro. Lorena Conde ensínanos un pouco nesta obriña o que nos falta, digamos, o que achéganos a coñecer a súa figura.